vamos á última moción, que dá tempo, son as 11, podemos facer a última moción, que é do Grupo Socialista. Dá tempo, dá tempo. Señor Reguera, hoy ten sesión continua. Coincidió. Pois veña, moviditos. Claro, claro. No, é o que ten. Hai un que está sin utilizar. Non seas malo, hostia, non seas malo. Seas malo, hombre, seas malo. Ahora. Perdeixo aquí. Seas malo. Operario no. Agora sí. Venga. Agora vai. Bueno, esta moción sobre os semáforos no muro, bueno, pois é do 28 de xuño de 2016. O sea, que para que digan que logo que non traballamos. Claro, ao mellor, se estuéramos ao mellor convocando plenos para debatir estas mocións máis a miúdo, pois seguramente non estaríamos agora mesmo, despois de xuño, debatindo esta moción que, aínda que tantos meses despois, pois aínda é necesaria, incluso máis, non? Vou ler así por encima. Dice que na zona do Muro atópase un núcleo de poboación onde hai comercios e sobre todo no tramo do Camiño de Santiago, cun tránsito diario importante de persoas, sobre todo no verán. No bandito lugar aumenta o perigo dos viandantes a que carecen de paso de peóns e de grupo semafórico onde confluen dous viais, a Nacional 550 coa estrada da entrada dunha das zonas urbanas da nosa vila. Dende hai anos, o Grupo Municipal Socialista ven solicitando os orzamentos do Estado a colocación de paso de peóns e grupo semafórico na estrada do Muro no punto kilométrico 143-144 para incrementar a seguridade do vial debido a que é un tramo de estrada onde tuveron lugar graves accidentes, incluso algunha morte. A contestación que recibimos por parte do Goberno da Nación, do Estado, foi unha negativa tras outra cara a nosa petición. Por todo exposto solicitamos ao Pleno que se inste ao Goberno de España a colocación do paso de peóns e grupo semafórico na estrada antes dita e que o Concello de Rondela informe a todos os grupos de oposición de todas as xestións realizadas pola Administración local para disminuir a peligrosidade nese punto. Moi ben, moitas gracias, señor González, ten a palabra. Bueno, pois esta moción, inda que breve, pois ten a súa relevancia. O que pasa que ven referida a un kilómetro que afecta a Estrada Nacional 550 en sentido Porriño, pero é unha estrada para nós, unha estrada complicada, porque aí, pois na entrada a Redondela, pois hai, a parte de vivendas particulares, pois hai distintas naves e, bueno, como se recolle na exposición, de alguma maneira, pois tamén o Camiño de Santiago, que é outra das entradas de moitos peregrins a Redondela, non? E non sei que vemos con preocupación, pois eso, o tema do camiño portugués, como o cruzamento nesta estrada é moi perigoso. Eu non sei se o fixo alguén a propósito, alguén de algunha mutua ou algo así, porque está xusto na curva e os peregrins que descoñecen, pois ven os distintos mojóns e tiran para ali e despois se xogan o tipo, pero de verdade, o sea, é tremendo, non? Foi unha das cousas que tamén denunciaba a agrupación de leitores e Fomento ese tema, pois non lle interesa moito. Por que? En lugar de cambiar a sinalización, e a poñen, eu creo que a levar un pouco máis hasta a curva, non? O que pasa que para nós tamén ten sentido ter en conta unha cuestión que afecta as parroquias de Xaxamonde e Quintela, non? Que aí hai unha zona, como é o entorno todo da saída do camiño dos frades, non? Bueno, do camiño portugués, que só pode facerse un xiro, que os accesos a esas parroquias, parte desas parroquias, non son nada bons. A entrada sí, a saída é bastante mala e iso requeriría de un estudio por parte do equipo de goberno de se hai algún tipo de vial ou algún tipo de sentidos únicos ou algo así, habería que telos en conta, porque
porque é un acceso, sobre todo unha saída complicada. Parte de Quintela e parte de San Xamonde solo poden acceder a esa estrada pois por estradas secundarias, algunhas pois con casi non hai beirarrúas, casi non pasan dous coches, e nós pensamos que aí hai que facer un estudio importante, tendo en conta, como decía antes, que é unha estrada pola que diariamente poden pasar alrededor de 8.000 vehículos, moitos pesados, e eso está pois supoñendo que os peóns que tamén viven no entorno deste punto kilométrico, deste kilómetro, pois teñan moitos problemas para cruzar con seguridade, non? Entonces nós sí que apoyamos as medidas de seguridade viaria de todas as estradas pero sobre todo as de carácter nacional ou as de carácter estatal que pasan polo Concello, pero coa cuestión esa de que hai que estudiar o tema dos accesos tanto de San Xamonde como de Quintela. Hola, non sei, Eduardo, se te pasou a Anabela. Vale, pois a nos gustaría incluir os acordos, porque non sei, vou a ler o noso argumentario. Recentemente o Ministerio de Fomento, de cara a solucionar a problemática de seguridade viaria polo cruce de peóns e peregrinos que a Estrada Nacional 550 ten a interseccións desde Vial co Camiño de Santiago, procedeu a instalar sinais verticais de advertencia que indican perigo pola presencia de peóns, incluindo un botón que ao accionalo se produce o parpadeo de 3 sinais luminosas que posúe o sinal. O Ministerio de Fomento non instalou pasos de peóns ni grupos semafóricos, polo que ningún vehículo ten a obriga de ceder ao pasos peóns, únicamente de estar alerta pola posible presenza de peóns ou peregrinos cruzando. Dende a esta medida parece totalmente inadecuada e insuficiente. Inadecuada, pois as persoas que queren cruzar poden interpretar que pulsando o botón xa teñen preferencias sobre os vehículos, o que non é certo, é insuficiente, pois os vehículos non teñen obriga de parar. Únicamente a instalación destes sinais acompañados dun paso de peóns tería efectividade de cara a seguridade viaria destas interseccións, tan corridas por peregrinos e a veciñanza de Redondela. Seguramente, en ambos casos, o máis efectivo sería a instalación dun paso de peóns regulado por un grupo semafórico. No caso de cesantes, cabe indicar que a veciñanza se leva demandando no entorno de colexio e na zona de cruce de peregrinos melloras na seguridade viaria. Estas reivindicacións están recollidas no correspondente Consello Parroquial paralelamente a demanda de construcción de beirarrúas na zona pola porosidade real existente. A mellora do cruce da estrada, neste caso, poderíase estudar para que pudese cruzar os peregrinos, a veciñanza e os cativos que todos os días teñen que atravesar a estrada nacional para ir ao colexio público. A instalación dun paso de peóns regulado fronte ao colexio de cesantes podría resolver ambos problemas. De feito habitual que polas mañás a Policía Local teña que asistir ao lugar a regular o tráfico e velar pola seguridade das cativas ao acceder ao colexio. No caso do Vilavella, no zona Muro, os sinais foron instalados justamente nunha curva e na localización onde a estrada é máis ancha. Dende a consideramos que instalando estes sinais uns metros máis arriba, dirección Porriño, a seguridade viaria melloraría, xa que a zona de cruce se estuviese en plena recta con boa visibilidade. Obviamente a medida seguiría sendo insuficiente sen o pintado correspondente paso peóns. Isto só metimos por registro esta demanda cando miramos a actuación de Fomento, e aos acordos que engadaríamos a moción do PSOE sería que o Goberno Local de Redondela e o Ministerio de Fomento tomen as medidas necesarias e adoten as oportunas melloras da seguridade viaria para cadar realmente e de xeito eficaz a seguridade da veciñanza e dos peregrinos que visitan o noso Concello, ora ter que cruzar nas interseccións do Camiño de Santiago coa estrada N850 nas parroquias de Vilavella e de Cesantes. Que o Goberno Local de Redondela se poña en contacto de maneira inmediata de xeito retirado co Ministerio de Fomento para que este suma seriamente e efectivamente a súa responsabilidade no que respecta a seguridade viaria na Nacional 550. Que o Goberno Local de Redondela aproveite estes contactos para exigir do Ministerio de Fomento outras demandas históricas da parroquia de Cesantes, como a construcción de berrerías nos tramos máis urbanizados na Nacional 550, nomeadamente no entorno do Colexio Público de Cesantes, e a dotación de puntos de luz na estrada de Cesantes, dirección Arcade. Nada máis. Vamos a ver, é unha moción. Bueno, vamos a ver, seguimos co turno. Alguna cuestión máis? Boas noites. Pois, como ben relatou no expositivo o señor Reguera, desde o PSOE desde hai anos ven reclamando un paso de peóns con regulación semafórica nesa carretera do Muro, non? Certamente, pois foi sin éxito. Recordamos pois manifestacións e demais, pero nunca foron atendidas, non? Tamén é certo, igualmente que esta realidade, tamén é certo que vostedes coñecen, porque foron informados os diferentes grupos en diferentes ocasións en este mismo foro,
que o actual equipo de goberno, desde a súa chegada no xunio de 2011, pois formulou as diferentes administracións propietarias das diferentes vías deste concello, estradas, que, bueno, pois que mellorara, solicitamos melloras encaminhadas basicamente a seguridade viaria dos peóns. No que se refire a fomento, pois se reclamou, pois, por exemplo, outro punto en Cesantes, como é o semáforo que hai na antiga o banco ali, con xiro a izquierda e o paso de peóns que non existía. Pero as informacións que han tido é este informe que se lle pasou en concreto a fomento, que xa estaba viaxando máis que o baúl das cantantes, porque a este pleno xa o traído máis veces. Así que dice usted, señor Reguera, que esta moción a puxeron vostedes en xunio deste ano, de ano pasado, perdón, que aínda non se solucionou, pero evidentemente esta é unha reclamación bella de verdad. Entón, bueno, pois a ver se desta vai, e temos un poquinho máis de sorte e co apoio de todos sacamos adiante. Tamén decir que, bueno, pois eso, que a seguridade viaria nos preocupa a todos e a todas as administracións, en este caso, por exemplo, últimamente a Diputación, que ten a ben de facer un plan MOVE, pois ten habido por aquí, se lle ha explicado, e, bueno, esperemos que o cumplan e resolvan algúns problemas que ten en este concello. De todos xeitos, eu solamente quería decirse, estar de acordo con vostedes, con todos vostedes, que a reclamación é importante, porque é certo, obxectivamente ali é unha carretera con moito tráfico, con os veciños que viven ao seu carón e co paso dos peregrins. O que xa non estamos tan de acordo é que, según non entendí moi ben os acordos que propón a ER, porque non escoitei na lectura rápida do señor Crespo, pero despois cando me pasen yo agradezco, pero tomando en conta coa información que teño da moción que presenta o PSOE, o Partido Socialista, pois non estamos tan de acordo en marcar exactamente o punto semafórico en ese punto kilométrico. Por eso acordo o número 1, pois propoño a modificación que diría máis ou menos así: que se inste o Goberno de España a colocación dun paso de peóns regulado por semáforo na estrada 555 en algún punto entre o cruzamento do Camiño dos Frades e o convento de Vilabella, para non deixar desasistidos os restos dos veciños que viven máis abaixo, e que busquen un punto adecuado, estudiado tanto polos técnicos de fomento como deste concello, escoitar aos veciños que si reclaman este semáforo, pero que non acaban de decir exactamente o punto. Entón, entendemos que é moito máis práctico que sexa así. En canto ao grupo da ER, o señor Crespo, bueno, decirlle que, bueno, non hai, o día 29 do 12 presentaron un escrito onde dicen que se pinte, demandar ao pintado dos correspondentes pasos de peón e a reubicación das siñais do muro. Bueno, certamente, volven uns días máis tarde, sacan este rexistro do día 2 do 1, e, bueno, entón aí xa se perden un poquinho máis. Vou a relatar algo que relatou o señor Crespo, pero quero facer fincapé. Únicamente as instalacións destes señais acompañados dun paso de peóns tería efectividade de cara á seguridade viaria destas interseccións. Despois o pensan un pouco millor e dice, seguramente en ambos casos é máis efectivo sería a instalación dun paso de peóns regulado por un grupo semafórico. Bueno, pois certamente, bueno, van pensando, se ve que non podemos contestarlle todos os escritos inmediatamente porque van mudando de opinión, pero pouquiño a pouco van mudando de opinión, van traballando máis, entón evidentemente van mellorando. Por o momento nada máis vamos a votar a favor si hacen, e decir por último antes do segundo turno que o segundo punto da moción que presenta o Partido Socialista xa o estamos a facer, o sobra, porque estamos constantemente informando os veciños máis aos partidos políticos que compoñen este pleno, e decimos, e entón entendemos que o segundo punto sobra. Que nos apoia. Nada máis. Ben. Poño así todo para que pense que son importantes.
Bueno, non sei. Hai que ver se lle escoita agora. Agora sí, porque con 3 malo será que non me recolla algunha voz. Bueno, vamos a ver, é certo que pero podemos redactala de mil formas, pero que creo que o contido estamos todos de acordo en que hai que poñer un grupo semafórico na intersección do camiño portugués coa Nacional 550 no tramo do Muro e en Cesantes. Pareceme ben a súa proposta, é dicir, bueno, non está mal que o punto kilométrico 143-144 é ese, pero podemos incluso ir máis alá e poñer entre o cruce e o tal. Sí que se pode poñer eso, e se a ER tamén están de acordo, podemos incorporar esa vosa proposta de Cesantes e bueno, pareceme, non sei como habrá que redactalo, pero que estamos de acordo en eso, que estamos de acordo en eso. Eu creo que dice vostede co apoio de todos, claro que vostedes estuveron gobernando durante anos en Madrid con maioría absoluta e nós estuvemos facendo, nos presentamos unha serie de emendas ao orzamento do Estado, donde vostedes non están as desestimando todos os anos, non? E unha das emendas que a ese orzamento do Estado é este grupo semafórico. E vostedes, como eso, ou como a rotonda dos Valos, ou como a rotonda de Cesantes, ou como unha serie de emendas que vostedes non sei se lles pasan a vostedes o goberno do Estado, pero vostedes tampouco seguramente non fan ninguna presión para que isto se leva a cabo, non? Información, a rotonda dos Valos vai agora. Pero xa, porque mire, o grupo semafórico do Salgueiral, o grupo semafórico do Salgueiral, no plan de tráfico está. Aí. O grupo semafórico do Salgueiral, cando vostedes entraron a gobernar, dicía que xa o iban a poñer, porque cando se fixo a ampliación, estábamos nós gobernando, fixose a preinstalación e levamos 5 anos. Xa se leu en varios periódicos que xa hai orzamento, levamos 5 anos. A ver se ahora coa axuda de todos, que non están con maioría absoluta en Madrid, e coa axuda de todos, pois podemos levar a cabo estas obras de mellora para os peóns. Porque vostedes ao mellor non se dan conta, pero o número de peregrinos en Redondela é importante. É importante e, polo tanto, é perigoso o lugar en donde están, porque, claro, fan unha señal luminosa en donde non ten paso de cebra nunha curva e non dicen nada. Iso había que retirarlo ao día seguinte, porque os peregrinos van andando, chegan ali, pulsan o botón e resulta que se encenden unhas luceciñas e teñen que cruzar nunha curva. Bueno, é algo increíble, e vostedes non dicen nada. Pois o que dicía, que son milleiros de peregrinos que están chegando a Redondela. E xa para facer así un resumen, para que vexan a importancia que ten ese lugar. É dicir, no 2005 pasaban 5.500 peregrinos, no 15 43.000, pero que no 16 pasaron 52.000 peregrinos cara a Compostela. Visitarnos a nós. Hombre, iso 52.000. É dicir, 52.000 peregrinos que están pasando por ese lugar e que vostedes non toman, é dicir, vostedes e o Ministerio de Fomento. Que proposta lle fan vostedes a Xunta de Galicia para que acondicione o Camiño de Santiago? Ninguna, pero ninguna proposta. Só fai falta ver o Camiño dos Frades como está. Un perigo. E agora que últimamente saliu axudas por parte da Xunta de Galicia, saliu un outro día no Doga, hai que ver que axudas lle deron a vostedes, ou a ver que, porque hai fago unha proposta sin custo ningún, que por favor arranxen o Camiño dos Frades, que poñan unha beira rúa no Camiño dos Frades, porque é un lugar, porque vou moito camiñando por ali, é un lugar que me gusta, é dicir, gustame porque aparte que me cruzo con moitos peregrinos, é un lugar que me gusta, e é un lugar
que sí necesariamente ten que poñer unha beirarrúa. Non de cemento. Ten un segundo turno. Non de cemento, porque vostedes teñen a tendencia tamén do cemento. Moitas gracias. Non de cemento. Moitas gracias. Señor González. Bueno, vamos a ver, é que claro, agora se modifica un pouco a proposta. Pasas. É como queda. Ai, para vos. Siga, por favor, señor González. Digo que se fai unha ampliación da proposta e claro, nós non llevamos a poñer peros, claro, pero é que senón empezamos todos a propoñer cousas. A nosa rotonda dos Valos nos parece moi importante. Había solicitudes tamén de pasos de peóns na estrada na 552. Aquí o concelleiro de Interior pois foi un dos que cando foi un consello parroquial en Cedeira foi o que dixo claramente que fomento na rotonda de Cedeira que non ia poñer pasos de peóns. E a mí me sorprenden as súas declaracións que sí, que agora que se vai a propoñer o que faga falta que o van a facer, non? E é como do grupo semafórico, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, eu creo que para salir do paso o Partido Popular valeralle, pero bueno, nos somos escépticos basicamente porque Redondela non ten peso no organigrama do Partido Popular, non ten peso ningún. Eso de que gobernando os amigos va a estar chupado, para nada, para nada. Anunciou a concelleira no verán do 2015 que ese mesmo ano se iban a iniciar as obras das beirarrúas da 555 no verán do 2015, desacreditando o movemento veciñal que estaba movéndose para reivindicala. Nada. E digo de peso específico porque si seguides a prensa nas últimas semanas, Pontareas, que non é gobernado polo Partido Popular, están xa xestionando as melloras na estrada nacional e van, non sei se 4 ou 5 rotondas. E xa hai prácticamente compromiso de que se vai a facer. Pode tardar, evidentemente, 3, 4 ou 5 anos, pero xa hai compromiso de que eso se vai a facer. Redondela, pois nada, vamos, como di o concellero, a ver se temos un pouquiño de sorte. A ver se temos un pouquiño de sorte. E un pouquiño de sorte é que un ano dan para 300, para 400, 500.000 euros, 3 anos non, outro ano dan algo e tal. Parece ser, ahora, según dio o alcalde, que ahora xa van facer a rotonda de Nos Valos. Estupendo, aí o Consello Parroquial de Xaxamonde é quen se ten que levar os méritos. E continuando con Xaxamonde, houve unha recollida de sinaturas hai anos dos veciños e veciñas de Xaxamonde porque o acceso do Camiño dos Frades a Nacional era perigoso e había que regulalo. E aí había problemas co transporte escolar. Que non dá. Nos estas medidas vamos a apoyalas, pero bueno, claro, que se metemos todas as nosas propostas, pues se distorsiona un pouco, pero bueno, apoyámola. Para non intervir eu agora, que espero que o señor González informe sobre o tema da rotonda dos Valos e da contratación. Despois. Pero se vai, a ver, é a caído ou non é a caído? Señor Reguera, ten o seu turno despois. Señor González, ciñas a moción. Ben, podo empezar xa ou para o reloxo porque non me deixa falar, como teñen costumbre? Todavía non, señor Reguera ainda está... Arrancámoslo xa ou esperamos a que calen un poquinho? Vale, graciñas. Veña, arráncalo por Dios. Veña. Señor González, ten a palabra. Graciñas. Bueno, vamos a ver, seguindo coa moción presentada neste pleno, recórdolle que a Nacional 550 é de fomento, certamente había esa preinstalación en el semáforo, pero recórdolle que se ampliou un tercer carril. De todos xeitos, esas aceras, ese aprobado ese semáforo nese punto, máis as aceras, as beirarrúas, perdón, en a Nacional 550 xa están adxudicado, hai unha empresa que se chama OCA S.A. Xa fixo un replanteo das obras, sobre todo das aceras, e foi un replanteo negativo porque hai que expropiar. Entón está nese proceso. Chegarán máis tarde do que todos nós desexamos, pero xa está en funcionamento. Ahora é unha cuestión de solamente tempo, xa non hai outras dificultades a maiores. Eu que vexo que o grupo da ER máis o PSOE pois fan fincapé nesas señais que hai no muro,
antes, pero basicamente, como a moción é do muro, vamos a falar, están dando por... parten de situacións erróneas ou de coñecementos erróneos e chegan a conclusións erróneas. É un reforzamento da señalización, non un paso de peóns. Certamente, teño que romper unha lanza e doulle a razón que o erro é poñer un botón para inducir o erro. Pero non un paso de peóns, é un reforzamento máis tecnolóxico dunha señalización de que perigo, hai peóns na beira rúa. Vale, simplemente, nada máis. Entón, eso tiña que estar funcionando. Señor Cabaleiro, por favor. Pode parar o reloxo, porque es que a ver se así, alargando o asunto, aprenden a non interrumpir, a escoitar e nada máis. E despois, cando o seu turno, digan o que teñen que decir, que eu escoito perfectamente. Continúe, por favor. Entón, parten de erros. Entón, o que todos nós estamos a reclamar non é iso, é un paso de peóns. Ustedes chegan a esa conclusión, eles, como o semáforo aínda non está autorizado, nin adxudicado, nin nada de por estilo, pois os reclamos deste Concello han reforzado a señalización, cometendo ese erro. Pero tamén dice o señor Reguera que os peregrins certamente chegan ali, que non conocen e chegan alá, pero vamos, os peregrins entendo que son adultos, e ante o perigo retroceder 4 pasos para atrás non pondrán en perigo a súa vida. Queda claro que son adultos e que eso non ten preferencia. Certamente induce ao error. Fomento, esta administración ha reclamado esa mala ubicación e van a rectificar e van a levar esa señalización, van a quitar o botón e intentar non chegar a unha confusión. Pero seguimos co semáforo e xa miraremos si isto vai para o señor González do BNG, a ver se temos un pouquiño de sorte, unha maneira de falar. Pero claro, como vostede vive en unha aillado e fora da calle, porque ten que pisar un pouquiño máis a calle, señor González, porque tamén chegaba a conclusións erróneas. Pero, dito isto... Rematou o seu tempo, señor González. Sí, remate. Sí, la rotonda de los Valos está xa en proxecto, están estudiando para darlle unha solución, o sea que tamén xa empeza a ser, hai dificultad todavía en los cartos. Simplemente decirlle en cuanto á votación que si... Xa rematou o tempo. Sí, os acordos es que non vamos a admitirlos así. O que estamos a votar é a moción que presentou o señor Reguera. Porque... Bueno, falámoslo despois, non? No, é que o que están a pedir son cosas que xa están inmersas en esta cosa. Vale. Señor Reguera, ten a palabra. É dicir, recordarlle que a moción está perfectamente clara. Bueno, pensei que está absolutamente clara e temos claro que é nacional tamén, que é unha nacional, por lo tanto non mezcle Diputación polo medio, porque xa sabemos todo que carretera nacional. Claro, é grave que vostede diga que unha señal induce error. Teño aquí error. No, o que vostede dixo é error. É que vostede que diga que unha sinal de tráfico induce error é gravísimo. E que é responsable, ademais, da policía local. Hombre, que ten que trasladarlle ao xefe da policía que revise eso. Porque inducir error nun lugar en donde pasan miles de personas e xente incluso con diversidade, é dicir, xente que veñen en silla de rodas e nenos, sí, e vese moitos os pais con nenos nas sillas, é dicir, que pareceme grave. Por lo tanto, bueno, xa non vou decir nada máis, creo que todo o mundo está de acordo nesta moción. O único que teño que decir é que si incorporamos o do alto o de cesantes, e se queremos tamén, en vez de poñer o punto kilométrico este que decíamos, 144, axustalo dentro da intersección do camiño de Compostela ata que será o camiño, non? Ata a entrada de Vilavella, pois tamén pode ser. Tamén estamos de acordo en que podemos incorporar eso. Preguntarlle en primeiro término. Perdón un momento. Polo punto 2. Entón sería, vamos a ver, sería que a ver, que inste o Goberno de España a colocación dun paso de peóns no grupo semafórico na estrada do Muro, na 550, entre ou dende a intersección
dende a intersección de Camiño dos Frades e Sí, o centro podo de- e a repetirlo rotonda se quere. Rondel. Sí. En algún punto entre o cruzamento do Camiño dos Frades e o convento de Vilavella. Na última línea. E pois incorporar vos. Sí, sí. Ah, pues, bien. Pois incorporar Un sen- o do Alto de Cesantes. Sí. Non perfectamente eso aceptámoslo. Quería preguntarlle ao señor Reguera se o punto 2 de súa moción Non vamos a Non o retirar, retira. porque eu creo que é importante recordarlle. pues nada, votamos a favor Non, eliminar punto kilométrico. Sí, non hai incorporar a cuestión de cesantes non hai problema ningún. E o terceiro. Sí. claro, por eso. Pero o que decía o señor González, si empezamos a aportar máis cousas, pues desvirtuamos a moción de PSOE. A ver. Simplemente. No, total. Se une máis, os outros puntos estás aí, o primeiro que PSOE, os tres non. O que queda claro é que todos estamos de acordo en que hai que mellorar a seguridade aos peóns nas nacionais que atravesan o noso concello.